Veña, imos abrir Gestopedia. Alex, preparado como sempre, non? Sí, sempre. O que tu seguido non foi Alex, non? Foi Javi Torres, imagino que o dos ruidos é Javi Torres. Alex, preparado, como dicíamos. Veña, primeira pregunta, Nando Medeiro. Boas, como ves cando o Celta xoga con dúas puntas entre Sefe, Paciencia, Larsen, e o xogo de Iago cando xoga con estas dúas puntas? Para min non acaba de funcionar. Home, para min, para ele e para todos, penso, porque é unha variante que, bueno, hai certos partidos nos que sí que deu resultado, pero é certo que é moi contextual e que en xeral eses xogadores tampouco están a dar moitísimos números nos minutos nos que están xuntos no campo, pero como digo, é unha variante moi contextual. Por exemplo, nestes dous últimos partidos que o Celta tiña moita pelota, sobre todo preto da área, ante equipos que se pechan moito e ademais en moitas situacións de centro lateral, pois eu entendo, por exemplo, que Carballal vexa como unha opción o ubicar a dous noves ou dos perfiles máis rematadores ou de referencia, pero dende logo para a proposta inicial eu penso que o Celta perde moitísimo cunha doble punta a día de hoxe. Pregunta Mauricio Escurero. Boas, fenómeno. Porías a Arturo con Lucas arriba, aínda que houvese que sacrificar outras cousas? Graciñas. Según o partido, eu creo que pode ser unha variante interesante, sobre todo pensando nos encontros de visitante do Depor, en moitas propostas e moitas situacións de partido. Eu penso que Arturo para esas disputas, para ese liberar a Lucas e tamén para ser un xogador que te dé bo xogo de espaldas, pode ser un xogador que faga moi bo traballo, e penso que hai escenarios de partido, sobre todo fora da casa, nos que un Arturo pode entrar moi ben nun plan inicial, pero bueno, unha variante que a día de hoxe non estamos a ver. Penso que para esas funcións, aínda que un dianteiro diferente, tamén pensando en liberar a Lucas, está a aproveitarse moito a Svensson. Javi, como verías ti? Lucas Arturo de dianteiros titulares. Lucas Arturo ben, estaría ben, é dicir, estaría ben como para probar. De momento non lle está dando chance o técnico Óscar Cano, únicamente sacou Arturo outro día uns minutos, tuvo esa ocasión clarísima que pudo decidir o derbi, pero pode ser unha opción. O que é un pouco chamativo é a pouca participación que está tendo o xogador cartaxeneiro. Luis Cooper, Guardiola desta sí ou como sempre o Madrid? A ver, isto é moi complicado, pero bueno, eu creo que sí, eu vou dicir que sí. Que Guardiola sí. Sí, eu penso que sí, porque polas sensacións que desperta un pouco tanto en Liga como en Champions, eu penso que este ano pode ser perfectamente. Patricia... O City de Guardiola xa eliminou o Real Madrid, Sí, o ano da pandemia en 2020. O ano eliminatoria. Bueno, máis ben eliminou o Rafael Varane aquel día. Sí, bueno, pues xa iban con 0-1 na ida do Bernabéu, Tamén o Pamecano foi... O Pamecano estaba non estivo ben. Los importantes da esta eliminatoria. Patricia Reim, que te parece o central do Depor Pablo Martínez, o mellor da categoría? Forza Depor. Se non é o mellor, está no top 3 a día de hoxe. A min, por rendemento, por características, por todo o que aporta, tanto defensivamente como ofensivamente, como a nivel condicional, pareceme un central completísimo, e creo que foi a mellor fichaxe probablemente do Depor desta temporada. A día de hoxe é insustituible, é o líder desa zaga, e pareceme un xogador impresionante, como digo. Penso que hai moi poucos centrales equiparables en nivel e seguramente millores non hai ningún, como di Patricia. Mira, o amigo Roy da Costa, que fai estes vídeos tan maravillosos. Moita pregunta sobre o Depor, moita pregunta sobre o Depor, tamén hai moita sobre o Celta, ningunha sobre o Lugo. Hai que animar ao é habitual, porque creo que fala Millán, que pouco se fala do Lugo. Tal como esta situación, e aquí tamén en estas cosas pues se nota. Roy da Costa di: boas, Alex, prefires a Raúl Carnero ou a Lebedén con o lateral esquerdo do Depor? Do dereito, Sandin falamos porque é imposible ver a Trilli. E outra, ves factible que sigues Benson como escollido de Lucas nos vindeiros partidos para que estea máis liberado arriba? Sobre a primeira, a min en xeral, polo perfil de xogador, polo completo que é, gústame moito o Lebedenco e penso que por condición seguramente sexa o que agora mesmo máis está a aportar e máis entra como titular, pero é certo que Carnero, malia que esta semana tivo unha parella de baile difícil con Vicente, pareceme un perfil máis defensivo e seguramente haxa partidos nos que sexa máis interesante ter a Carnero nese perfil, e penso que ambos os dous son laterales que nunhas boas condicións son de moitísimo nivel para a categoría. Logo respecto á dianteira, pois penso que Svensson pode ser tamén un acompañante, sobre todo pensando nos partidos de visita, onde de por sí que está a emplear moito ese tipo de variantes.
Nos decía que no seguinte vai xogar seguro Lebedenko porque Carnero está sancionado. Correcto, verdad. Despois de que foi expulsado outro día na Malata, sí. Mira que pregunta do Depor, Luis Cooper outra vez, vese moi pouca presenza da canteira no Depor. E por mor da presión do objetivo, despois de ver as fazañas dos juvenis, resulta bastante curioso. Sí que é curioso. O tema é como planifican as plantillas cada verán, porque ao final ti aí onde tes moitas veces a posibilidade de incluir xa un canteirán como parte do plantel, xa ubicalo, xa empezar a darlle oportunidades, e creo que o Depor todavía non chegou a esa instancia, me salo do ano pasado, que sí que con Trilli e con Noel pois fixo un pouco ese tipo de aposta, pero esta temporada, por exemplo, non a vimos con prácticamente ninguén. A Gas, se queres contar a Jeremai, que a día de hoxe pois tampouco é un xogador que teña moitos minutos, pero sí que está dentro desa dinámica, pero é moi chamativo, a verdade, porque eu creo que hai bases moi boas, que hai xogadores que teñen moi boas condicións, que se pode apostar por eles, que poden ter ese o con un plantel ou ese oco secundario que teñen outros xogadores, pero eu penso que bueno, ligado seguramente a esa necesidade de ascender, a dirección deportiva e o clube pois aboga por ter un equipo con máis nomes, máis feito seguramente moitas cousas, e con xogadores pois que podan darte ese rendemento inmediato que igual un canteirán en según que casos non pode darte. Gomper RCD, como ves o Depor non máis que posible playoff? Bueno, eu vexo que a día de hoxe en casa é dos equipos máis fortes da categoría, se non o máis forte. Creo que ten unha dinámica moi boa nese sentido, e creo que ten que pensar sobre todo en fortalecer a nivel visitante se quere competir o ascenso directo, e de cara a un playoff pois moito máis para poder ser regular nese tipo de instancias. Eu penso que o Depor está a custar moitísimo neste 2023 ser regular, e sobre todo non só a nivel de resultados, senón tamén de sensacións, de ser capaz de xerar moito fora de casa, e creo que é unha asignatura pendiente que de cara a playoff pois terán que argallar, pero é certo que con moito filial polo medio pois igual tamén pode verse máis competitivo neses sentidos, aínda que, bueno, eu dos filiales tampouco me fío porque son equipos moi potentes nas súas respectivas casas. Orgullo Coruñés, e non pregunta sobre o Depor, curiosa pregunta. Ola, miña pregunta é cando vas cortar o pelo? Non tengo pelo longo. Bueno, mira, estiveron pensando esta semana, verdade? Penso que para comenzos do próximo mes de maio xa seguramente vaya pola perruquería, pero bueno, no, ainda hai que darlle un tempiño. Pregunta a nosa amiga Dolores, que non queríamos dicir o seu apelido. Boas, Alex, contame cousas do Juvenil do Arousa que ven para Vigo. Non o teño moi ubicado, a verdade. Sei que é un atacante, sei que formou parte dese equipo do Arosa que ascende de Liga Galega a División da Honra a nivel xuvenil, ao igual que moitos xogadores, por exemplo, Hugo Villaverde, que agora está no Deportivo. E penso que un máis desa boa xeración que está a ter o Arosa de xuvenis, pero non teño moitas referencias dos seus xogos. Ou seja, que boa cegas. Se non me equivoco, non é oficial, falan dele, é Fer Martínez. Non é o irmán de Iker Losada, que o irmán de Iker Losada tamén é dianteiro que dá de juvenil, que xoga a veces co primeiro equipo de Luisito, e do que tamén falan moi ben de Hugo Losada, creo que é o irmán de Iker. Sí. Veña, correcto. Seguimos con máis preguntas porque Dolores, tengo unha pregunta vos para Víctor. Víctor, cale a intrahistoria do de Damián, con lo que comentaches onte. Que se pode contar? Bueno, pues que hubo ahí algo de movida en canto a situación de xogadores que quería Claudio Giraldez, que o club quiso mover. É dicir, que a decisión de movelo foi do club. Que xogara co Celta C, que foi a decisión co Celta C. Pois ao final non foi unha decisión moi atinada, polo que se veiu, non? Non ver que pasaba en res, pero non foi moi atinada. Non. O Lorenzo Rodríguez, boas, Alex, fora das canteiras do Celta e do Depor, que xogador galego ten máis proxección? Non é doada, verdade. Eu seguramente diría Nico González. Eu penso que fora da canteiras de Celta e Depor é dos xogadores que máis potencial ten, pero, bueno, contando non só xogadores que estén agora mesmo nas canteiras e non canteiráns, porque Betis, por exemplo, podría tamén engadirlo nesa lista, pero non deixa de ser un canteirán do Celta. Ou seja, que eu diría Nico González, Hugo Bueno, pode estar por aí, pero eu se teño que quedarme con un Nico González. Eu pensei que se refería mellor a xogadores que estén en clubs galegos. Sí, eso que estaba pensando. Pero claro, eu non os piloto, mellor ti tampouco. Xogadores que estén en división de honra juvenil ou en outros equipos. Hai algún que te chame a atención por aí?
Home, a min de fora de canteiras Celta de por hai varios. Antonetti, por exemplo, pareceme que da canteira do Lugo é un xogador con moitísima proxección, que, bueno, por esa lesión este ano non pudimos velo tanto, pero eu penso que é un proxecto clarísimo de xogador que pode chegar ao primeiro equipo. E bueno, do propio Lugo, na división da honra, os Rosón, os dous son moi bons xogadores, e pareceme que poden tamén ter unha boa proxección. Hai cousas interesantes en según que equipos. Eu se teño que quedarme con algún, o primeiro que se me na cabeza é Antonetti por esa precocidade que está a ter en todo no seu equipo. Milla, que estás de acordo co que di Hugo García Fernández. Hugo García, quen é? Contanos, que non o sabemos. Pivote do Xuvenil A do Club Deportivo Lugo, que tamén xoga xa no filial en Segunda B, Segunda Federación, no Lugo B. Ten unha pinta formidable. Hai unha boa xeración de juvenis do Lugo, non? Bueno, que realmente o filial, evidentemente, a nivel deportivo podemos falar dunha decepción porque apenas competiu pola salvación. É certo que eu creo que lle prexudicaron tantos cambios no primeiro equipo e xogadores que suben e baixa, ademais de outras decisións. Non está xogando habitualmente nin co filial o propio Jesús Fernández, cando xogou 9 partidos co primeiro equipo, por exemplo, pero sí que hai unha xeración importante. Ademais, apenas se realizaron incorporacións, volveu o verán pasado Iago Parga e volveu Iago Novo, que xa estiveran previamente no club, bueno, no caso de Iago Parga e de Lugo incluso, pero sí que hai unha boa xeración porque están subindo xogadores juvenis ao primeiro equipo, incluso o terceiro porteiro que xa xogou, como é Víctor Arosa, que tamén ten moi boa pinta. No caso de Hugo, pois é un pivote que ten unha proxección, unha pausa, unha capacidade con balón e un posicionamento táctico difícil de atopar a súa idade. Pregunta Miguel Ángel Pequeño, como sempre. Boas, Alex. Orbelín terá que voltar da súa cesión ao fútbol heleno. Tería o na próxima temporada ou o traspasarías? Eu, se fora por min, tería oco, porque non dixe de ser un internacional con México que vende facer mundial, que eu penso que ademais para a posición que pode ocupar no plantel do Celta quizáis é un posto que pode reforzarse ben e ademais cun perfil como o seu, e penso que pode ser un xogador moi aproveitable, pero bueno, isto é o que creo eu, e non teño tan claro que vai a ser así no caso do Celta. Pregunta Carlos, boas, se o Madrid ten a xogadores como Camavinga, Fede, Tchouaméni, cun ano máis que de Kroos e Modric, que xogador necesitaría máis ese plantel do Madrid? Veiga, Arribas ou Bellingham? A min fixete que ningún deses tres pareceme un perfil que poida ser un pouco reemplazo de Kroos ou de Modric, porque creo que son xogadores que a nivel asociativo pois teñen outro tipo de virtudes e que creo que tamén cumplen outro tipo de rexistros, pero se podes escoller entre eses, evidentemente se pode pagar o Madrid, Bellingham, porque creo que un talento xeracional é que un xogador que cumpre dentro de moitísimos rexistros e perfis e que día de hoxe coa idade que ten xa dos máis condicionantes do fútbol inglés. Pregunta Suso Teis, que dianteira para o Celta parece che boa? Aspas, Paciencia, Larsen ou Losada? Dá 4 nomes, non sei, que depende con que queiras xogar. Pois son os 4. Eu deses evidentemente quedoume con... Bueno, evidentemente non, pero eu creo que a día de hoxe o que máis adapta a diferentes partidos, o que creo que pode dar máis pensando na próxima temporada é un Aspas Larsen, coidando que Larsen este nun bom momento de confianza, que vaya collendo outra vez esa liña positiva e poda tamén abrir a estrearse a nivel goleador e ter unhas boas cifras a temporada que ven. E a última pregunta é a de Peli, que como sempre está mal ubicada, está no fío onde non debería estar, pero agora non a tomo, pero sí que sei que di que che parece o derbi, non? Que vai a haber entre equipos juvenis esta fin de semana con moitísimo en xogo entre o Depor e o Celta. Como valoras ese derbi juvenil no que está o campeonato en xogo? Pois precisamente dese xeito. A min pareceme que unha cita totalmente clave para os dous. Penso que a nivel sensacións o Depor ven sacando un pouco resultados nos últimos minutos, algúns deles. Penso que a nivel sensacións é certo que non están no seu mellor momento da temporada. Tamén é certo que o Depor creo que ven un pouquiño mermado por lesións de xogadores importantes do plantel, como poden ser Rubén López, que estaba un pouco a facer esas alternancias entre Fabil e Xil, ou Quique Teijo, que era insustituíble na banda dereita. Pero igualmente penso que a nivel potencial este equipo do Depor seguramente tiña, polo menos ese plantel ao 100%, máis posibilidades
posibilidades e penso que é máis enteiro que o do Celta, pero igualmente o Celta estamos a falar de que sempre se acabou as xeracións, malia que non sexan tan brillantes como outras, e creo que esta tamén está a competir moi ben da división da honra, creo que ten moi bons xogadores e creo que vai ser un partido moi disputado, como todos estes derbis xuvenís dos últimos anos, ou seja que non sei precisamente, o sea, non teño nin idea de como pode acabar o partido porque teño clarísimo que vai ser igualado. Domingo por la tarde en Abegondo, creo que, ¿no? Yo domingo creo que Sí, 4 da tarde. A las 4 da tarde en Abegondo, ese partidazo, porque máis está o título, están pelexando entre eles polo campeonato de por Celta en Abegondo.